Comenzamos. Rolda de prensa de un Consello que volve a ser un mércores como consecuencia da visita do xefe do Estado, o rei Felipe VI, a Galicia no día de mañá. E como é sendo habitual tamén, empezamos pola información da COVID en Galicia. Son 2.206 casos activos neste momento na comunidade autónoma. 21 de estos persoas contagiadas atopan en UCI, 4 menos que fai 24 horas, un 91% menos que durante o pico da pandemia. 90 están hospitalizados, chegaron a estar 1.210, e o resto, 2.095 personas, se recuperan nas súas casas. Nas últimas 24 horas tivemos que lamentar un novo falecido. A nivel comparativo, somos a terceira comunidade autónoma con menor incidencia a 7 días, xa estamos por debaixo de 30 de incidencia por 100.000, concretamente 28 de incidencia media de España, o doble, 54,7. A 14 días, a incidencia son 69,5 casos por 100.000, media de España, 120 casos. Tamén estamos nas mellores posicións na presión de UCI, temos o 3,3% de camas ocupadas UCI, a media de España se multiplica por 4, chegando a 13,3, e en ocupación de cama hospitalaria estamos no 1,3, fronte á media de España no 3,7. Temos a segunda comunidade, segundo índice de menor positividade, estamos no 2%, a metade da media nacional, que está no 4,89%. A evolución da pandemia, por tanto, sigue sendo boa. Neste momento xa non é só estable, senón que é unha situación á baixa. Os datos, por tanto, reflicten que as medidas que levamos adotadas a toda hora, medidas de apertura proporcional e medida, siguen sendo boas medidas dende o punto de vista de situación epidemiolóxica. Volvemos a agradecer, por suposto, a actitude da maioría da población e a actitude dos profesionais dos distintos servizos, moi especialmente onde hai máis risco, como é a hostelería. A evolución sigue sendo boa. Vamos a ver se na vindeira semana, que se producen os 15 días dende as últimas medidas, podemos seguir cun proceso de apertura no ámbito, por exemplo, de número de persoas de reunións, tanto en interior como en exterior. Miraremos no Comité Clínico esas posibilidades, co obxeto de seguir coas cautelas, pero tamén coa ambición de ir devolvendo a actividade ordinaria e non limitar dereitos dos cidadáns. Esta semana está previsto administrar máis de 210.000 vacinas. 120.000 son primeiras doses, personal beneficiario entre 50 e 59 anos, o resto son segundas doses. Neste momento estamos chegando ao 52% da población, 51,8% de primeira dose, e estamos bordeando o 30% da población xa completamente inmunizada, o 29,2%. Estou convencido que este fin de semana sobrepasaremos o 30% da población con doble dose e, por tanto, inmunizada. Inmediatamente comenzaremos na seguinte semana cos cidadáns, mulleres e homes galegas entre 49 a 40 anos. O domingo empezaremos na área sanitaria de Santiago. Por tanto, vamos a seguir traballando. Temos a boa noticia que Janssen xa está autorizada entre 49 e 40 anos. Estamos recibindo, de momento, 14.000 vacinas de Janssen a semana. Esperemos, oxalá, podamos recibir máis, porque eso xa serían 14.000 personas que entrarían directamente no cupo de personas completamente inmunizadas. E, por tanto, subiríamos a ratio do 30% que vamos a cadar nos próximos días. Seguimos traballando, adquirindo material pola tramitación de urxencia para os hospitais, 3,6 millóns de euros, material fronte a COVID na área sanitaria de Vigo, 2,3 material de laboratorio, ademais de probas rápidas, equipos de protección individual e 230 equipos, tabuladoras e máscaras para equipos respiratorios.
A situación da COVID e o seu impacto na economía. Levamos neste momento, por parte da Xunta de Galicia, en axudas directas, 327 millóns de euros financiados con presuposto Comunidade Autónoma. Recordarán, destos 327 millóns, son 182, a maior parte deles, que se dedicaron en dous plans de rescate, un o pasado ano, a finais, no mes de decembro, 86 millóns de euros, para autónomos, microempresas e sector da hostelería. Pagamos xa todas as axudas, 33.600 axudas. Neste momento estamos a piques de finalizar o segundo plan de rescate e as súas axudas desembolsadas. Levamos 32.771 axudas pagadas por un importe de 87,2 millóns de euros do total de 96 que sacamos no segundo plan de rescate. Está pagado o 100% dos autónomos, o 100% das microempresas, e nos queda todavía unha parte na hostelería. Si queren vostedes ter algún dato da hostelería, creo que é suficientemente explícito. O 88% de todos os establecementos de hostelería en Galicia cobraron. 88,8% percibiron unha axuda. A axuda media supera os 4.150 euros por establecemento hosteleiro. Evidentemente, os que non o pediron non o cobraron, e os que non cumplían os requisitos do plan de rescate, pois tampouco poderon facelo. En todo caso, eran os requisitos máis laxos de toda España. 88% de todos os establecementos de hostelería cobraron en Galicia, e nas 7 cidades cobraron o 92%. Por tanto, esta chuvia fina de máis de 4.000 euros por establecemento chegou á inmensa maioría dos bares, das cafeterías, dos restaurantes que se viron seriamente danados como consecuencia das decisións de saúde pública. Ademais de estos 182 millóns dos plans de rescate, hai que engadirlle 145 millóns de euros para totalizar os 327 financiados pola Xunta de Galicia, que son incentivos directos ás axencias de viaxe, ao ocio nocturno, ás orquestas, ao sector das artes escénicas e musicais, etc. Por tanto, levamos investidos con presuposto Xunta de Galicia 327 millóns de euros. Hoxe activamos e aprobamos a orde pola que se establece as bases reguladoras do terceiro plan de rescate, este sí, financiado polo Goberno central. Recordarán que a Galicia lle tocan 234 millóns de euros, tan só o 3,3% dos 7.000 millóns que se reparten en toda España. Unha vez máis, acreditamos a discriminación negativa que está sufrindo Galicia prácticamente en todos os fondos que se transfiren do Goberno central ás comunidades autónomas para facer fronte aos problemas da COVID. Galicia ten máis do 7% de autónomos e, sin embargo, só percibe o 3,3% do fondo que se dedica fundamentalmente a autónomos. Pois ben, a pesar desta reiterada discriminación, nos pasamos esta proposta ao diálogo social e cos sindicatos e coas organizacións de autónomos, comerciantes e empresarios diseñamos esta orde que vai a sair publicada nos próximos días. Algúnas cuestións que creo que poden ser interesantes. Pode solicitar estos 234 millóns de euros aqueles titulares de establecementos que teñan pagos pendientes a proveedores ou costes financeiros, é dicir, préstamos sin liquidar, entre o 1 de marzo do ano 20 e o 31 de maio do ano 21. Por tanto, este é un requisito da orde como consecuencia do decreto do Goberno central. Só poden solicitar estos pagos aquelas entidades que teñan pagos pendentes. No caso do plan de rescate da Xunta de Galicia non pedíamos en ningún caso ese requisito. Nos parece un requisito inxusto. Aqueles que teñen as facturas ao día, que fixeron un esforzo con aforros propios, non poden ser obxecto da axuda, e aqueles que teñen pagos pendentes só son os que poden recibir a axuda. Nos non estamos de acordo, pero por imperativo legal
dado que o decreto do Goberno Central, así o tuvemos que aceptar e tramitar conforme a legislación estatal. As persoas traballadores autónomas e empresas beneficiarias se comprometen a manter a actividade ata o 30 de xuño do ano 22, non repartir dividendos entre o ano 21 e 22 e non aprobar incremento nas retribucións de alta dirección durante o período de 2 anos. Isto tamén son requisitos do Real Decreto Estatal. Por tanto, trasladamos aquilo que é obligatorio á orden de convocatoria. Cousas que tiñamos autonomía para facer e fixemos. De acordo co Pacto de Diálogo Social e Mesa de Autónomos, a Xunta decidiu extender estas axudas a todas as actividades económicas onde haxa unha caída de ingresos igual ou superior ao 40%. Recordarán que o Real Decreto establecía unhos cenais, unha actividade económicas concretas. Nós, despois de meditalo, de estudar o impacto da COVID nos autónomos e no sistema económico galego, propuxemos ampliar os cenais e o requisito é unhas perdas iguales ou superiores ao 40% dos ingresos. Tomamos a decisión, somos das poucas comunidades que tomamos esta decisión, de anticipar o 100%. Por tanto, solicitude, anticipamos o 100% da axuda e despois pedimos comprobacións do mesmo xeito que fixemos nos plans de rescate da Xunta de Galicia. Dividimos o orzamento en 3 actividades económicas. Primeiro, apoio a persoas traballadores autónomas e profesionais que tributen por módulos. Reservamos 150 millóns de euros e a axuda será de 3.000 euros. Segundo programa, 50 millóns de euros destinados a persoas traballadoras autónomas individuais ou con ata 10 traballadores e a empresas de ata 25 traballadores con volumen de facturación de menos de 2 millóns de euros. Para isto, as axudas serán entre 6.000 euros, un mínimo e un máximo de 10.000 euros. E, por último, sacamos outro paquete, o que destinamos 34 millóns de euros para persoas traballadores autónomas e empresas con máis de 10 traballadores e con volumen de facturación superior a 2 millóns de euros, así como empresas de máis de 25 traballadores. Para isto, a axuda será de 10.000 a 30.000 euros. Isto é o que pactamos de acordo coas capacidades de autonomía que nos otorgaba o Real Decreto. A distribución dos fondos, como verán, priorizamos os autónomos e pequenos empresarios que conforman o 97% do tecido productivo de Galicia e para eles reservamos o 85% do importe do plan, que son 200 millóns de euros. A nova orden sairá no DOGA a vindeira semana e haberá un mes de prazo para solicitudes. Por tanto, pedimos que estén atentos á publicación da orde e aqueles que presenten de forma inmediata son os que teñen máis posibilidades de cobrar de forma inmediata. Irá por riguroso orden de entrada. Pois ben, como digo, levamos 6 meses con 3 plans, 2 financiados internamente pola Comunidade Autónoma, un financiado polo Goberno de España, e o total das axudas directas que en Galicia se distribuíron ou están pendentes de distribuir os sectores económicos, especialmente autónomos e pequenas empresas, ascende a 561 millóns de euros. A propia cifra indica que estamos ante o maior desembolso de axudas directas aos sectores económicos en 6 meses da historia da comunidade autónoma. Outros asuntos tamén que fan fincapé nos sectores económicos para disminuir o impacto da COVID. Recordarán que unha das prioridades no sector do comercio foi facilitar protocolos para o comercio seguro e tamén facilitar en algúns casos materiais. Ben, unha vez que acreditou que o comercio era seguro, intentamos activar unha serie de apoios directos. Recordarán un plan renove de electrodomésticos con disminución dos custes da línea blanca, adicamos 3 millóns de euros. Bono comercio enerxía PEME, outros 3 millóns de euros. E axudas a digitalización do comercio, 5 millóns de euros. O máis importante é o bono activa comercio. En este momento a situación é a seguinte. Inxectamos 10 millóns de euros, supón unha movilización de 55 millóns de euros de compras en comercio de proximidade e un bono por persona de 30 euros para obter descontos nas súas compras.
Neste momento, a 31 de maio, o número de comercios que se adiren a este sistema de desconto de 30 euros son 5.260 comercios. A maioría deles textil e calzado, o 30%, 1.151 establecementos. Despois, casi empatados, comercio polo miúdo, de libros e papelería, e perruquería e barbería. E tamén, moi cerca, comercios de material eléctrico, electrodomésticos e aparellos. Pois ben, galegos que xa se baixaron o bono dos 30 euros, 126.000 a data 31 de maio. A iniciativa, por tanto, sigue aberta, aínda temos uns 207.000 bonos a disposición dos galegos por 30 euros cada bono, e o único que teñen é que entrar na página web bonosactivacomercio.gal e baixar esos 30 euros e poder mercar con descontos nas máis de 5.000 tiendas que de momento se adheriron ao sistema e que se poden seguir adherindo, dado que o plazo finaliza o 3 de agosto. Estamos convencidos de que esta é unha forma de estimular o consumo, unha forma de deixar o diñeiro en Galicia e unha forma de primar o comercio de proximidade, que sempre é o comercio máis débil nas crises económicas. Ben, seguimos nos temas económicos e sociais. Ampliamos o bono alugueiro. Vamos a ampliar un 50% o bono alugueiro para que todas as familias que se atopan nunha situación de renta que o propio bono concreta podan ter un bono alugueiro cunha subvención mensual entre 225 euros a 175 euros o mes. Como mínimo, o 50% da renda dos alugueres está financiado con este bono. Se o aluguer é máis baixo e o aluguer se move en 225 euros o mes, pois evidentemente o bono cubre o 100% do aluguer neste caso. A modo de exemplo, nas 7 cidades o alugueiro poderá chegar ata 450 euros o mes, en concellos de tamaño medio 400 euros e no resto 350. Estos serían como exemplo. E nestes casos nos financiamos un 50%. No caso de que o aluguer sexa inferior, pois non baixe o bono, ao contrario, o bono pode chegar ao 100% do aluguer. Tomamos a decisión de ampliar este bono ata o 6º ano. Por tanto, se mantén as condicións económicas das persoas titulares do bono, poden ter unha subvención do 50% da renta mensual durante 6 anos a partir do primeiro bono que perciba. Ademais disto, facemos unha axuda adicional de 600 euros para cubrir os gastos de formalización dun novo contrato de alugueiro. Normalmente se pide un mes de fianza ou 2 meses de fianza, máis os gastos que isto conleve. En definitiva, con este incremento do 50% do bono alugueiro, creemos que temos crédito axeitado para atender todas as solicitudes que se presenten durante a época post-COVID, é dicir, ata decembro do ano 21. Veremos exactamente como evoluciona para o próximo ano. Número de bonos expedidos en favor de 1.245 familias a data de hoxe. Estes son os datos da ampliación do bono alugueiro. Seguimos con outro bono, o bono Concilia. Recordarán que Galicia foi pioneira na conciliación das zonas rurais coa medida das casas niño e casas de maiores. Tamén fomos pioneira porque somos a primeira comunidade autónoma que aprobou unha lei de impulso demográfico. E tamén seguimos sendo, de momento, a primeira comunidade autónoma que estableceu gratuidade das escolas infantís para segundos e sucesivos fillos nos fogares galegos. Pois ben, hoxe vamos a ampliar o bono Concilia, correspondente ao ano 21. Recordarán que o bono Concilio é aquel que, no caso de que unha persoa non teña praza nunha escola infantil pública ou no caso de que unha persoa non teña escola infantil pública no seu municipio, ten dereito a un bono Concilia para leválo a unha escola infantil privada. Pois ben, o que facemos neste momento é ampliar ese bono un 10%. Pode ser entre 50 euros a 250 euros mensuais.
en función de se hai comedor ou non hai comedor e en función tamén da renda, do número de veces do IPREN, da renda anual por unidade familiar. Por tanto, ampliamos un 10% en todos os tramos e acreditamos que todas aquelas persoas que non teñan unha plaza nunha escola infantil pública teñen dereito a un bono financiado con fondos públicos entre 50 euros ao mes e 250 euros cada mes, en función, como digo, da situación da renda e en función de que teña atención educativa con ou sin comedor nesa escola infantil. Seguimos falando de políticas sociais, asumimos outro acordo importante, Plan de Familias Numerosas. Duplicamos a cuantía adicada ás familias numerosas e nos próximos 3 anos vamos a dedicar 62 millóns de euros para financiar 48 medidas ás familias numerosas de Galicia. Temos en Galicia 26.800 familias numerosas. 24.481 son familias numerosas, digamos, de carácter xeral, que son aquelas de 4 ou menos fillos, e 2.359 familias de 5 ou máis fillos. Para elas destinamos 62 millóns de euros, o doble do que viñamos destinando todo agora, para o período 21-23, Plan de Familias Numerosas de Galicia 2021-2023. O plan se estructura en 5 áreas con 48 medidas de exención ou de reducción de determinados costes e servizos. Si lles parece, podemos repasar 10 ou 12 medidas para non abondar nas 48. 5 áreas. A primeira área estamos falando de etapa educativa e actividades de cultura e lecer. En estas tomamos as seguintes decisións. Reducción ou exención do pago das matrículas universitarias. A reducción será do 50% e a exención na súa totalidade en función de que sexa familia de categoría especial ou de categoría xeral. Segundo, desconto en compra de entradas de espectáculos e actividades culturais, entre un 20 e un 50% de desconto. Terceiro, axudas para o servicio de comedores escolares na ensinanza obligatoria básica ou gratuidade do comedor ou como máximo €1. Segundo bloque, acceso á vivenda e transportes. Incluímos as familias numerosas como sector preferente no plan de vivenda. Bonificamos o 50% do canon da auga e vertedura con cargo a Augas de Galicia. Axudas para facer fronte á factura eléctrica para as familias numerosas, 450 euros o ano, e descontos entre o 20 e o 50% nas viaxes de transporte público da Xunta para familias numerosas en función da súa categoría. Categoría normal 20, categoría especial 50% de desconto. Terceiro bloque, conciliar a vida laboral e familiar. Axudas para a reducción de xornada. No caso de familias numerosas, 3.700 euros para compensar a renuncia a metade da xornada laboral, no caso de que o pai o solicite. Tarxeta Benvida. Como recordarán, incrementamos a tarxeta Benvida a 200 euros o mes para o terceiro e sucesivos fillos durante 3 anos. 240 euros que poden estenderse ata os 3 anos e chegar aos 3.000 euros no caso de que se viva no rural. Medida número 10, gratuidade das escolas infantís, como comentamos antes, para segundos e sucesivos fillos. Cuarto bloque, beneficios fiscais. Somos a única comunidade de España que ofrece unha reducción de ata o 100% do imposto de transmisións patrimoniais e actos xurídicos documentados para as familias numerosas que merquen a súa vivenda habitual no rural. Para o resto das familias numerosas, a reducción é tamén moi importante, porque é o 3% do imposto de transmisións patrimoniais. No caso de familias numerosas que compren no rural, é o 100% de reducción. E tamén facemos deduccións de cuota íntegra autonómica do IRPF que poden ir entre 250 euros o ano ata 800 euros no caso de familias numerosas especiais cun membro con discapacidade. Quinto bloque, outras ventaxas. Establecemos descontos a familias numerosas galegas retornadas. Tamén reducimos as tasas para procesos selectivos de empregado público. Un fillo que quere opositar a Xunta de Galicia, reducción do 50%
para a categoría de familia numerosa de carácter xeral ou exención total das tasas para cando hai 5 ou máis fillos. E, adicionalmente, adoptamos dúas novidades non menores, sobre todo desconto en autoestradas da Comunidade Autónoma de Galicia, viaxe de volta, viaxe de balde para as familias numerosas. Nas autoestradas de titularidade da Comunidade Autónoma, o viaxe de volta será gratuito para todas as familias numerosas. Neste momento estamos instalando cámaras nas cabinas de peaxe. Estamos pedindo as matrículas habilitadas polas familias numerosas para que, unha vez que esas matrículas pasen pola cabina de peaxe, automáticamente o desconto no viaxe de volta sexa o 100% e, polo tanto, non se impute a través de recibo bancario ningún euro por utilización das autoestradas galegas. E, por último, a medida número 16 das 48, se parece podemos parar aquí, é a digitalización dos títulos de familia numerosa. Títulos que antes había que levar na carteira, en papel, en fin, ahora son títulos accesibles, se poden descargar no móvil, cómodos e individualizados. En definitiva, pensamos que era necesario facer este esforzo, duplicar o presuposto público para as 25.000 familias numerosas de Galicia e investir, nunca mellor dito, investir 63 millóns de euros para esas 25.000 familias entre o ano 21 e o ano 23. Que duda cabe que o impacto maior se refire á tarxeta Benvida, os 200 euros ao mes, durante 3 anos, que poden ser 3.000 euros durante o ano, durante 3 anos, si o nacemento se produce no rural. Tamén hai o resto das medidas de impacto económico. Bueno, se les parece, vamos un pouco máis rápido nos temas que nos quedan. Chegamos a un acordo coa Catedral de Santiago para axudar a Catedral durante o Ano Santo a seguridade no complexo catedralicio e a limpeza e as actuacións de mantenimento da Catedral, que xunto co que xa sumamos no mes de abril autorizamos para o Centro Internacional de Peregrinación, ascende a un total conveniado coa Catedral de Santiago de 941.000 euros para o mantenimento do Xacobeo no que se refire aos gastos no ámbito da Catedral e no ámbito do lugar onde se expide as compostelas. O 9 de xuño se celebra o Día Internacional dos Arquivos e publicamos unha nova guía de xestión documental para os encargados destes servicios da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia posúe 164 km de documentación, 59 km aproximadamente en servicios centrais e algo máis de 100 km nas delegacións territoriais da Xunta. O obxectivo desta guía é facilitar o traballo, poder dar lugar a unha liberación de espacio e mellorar os dereitos de acceso á ciudadanía. Está dentro do plan de arquivos. Conveniamos coa Diputación de Pontevedra os custes de manutención dos 40 usuarios do Centro de Educación Especial de Pontevedra, antigo Príncipe Felipe, de acordo co convenio que habitualmente vimos facendo co obxecto que o 80% con carácter xeral non pague o comedor na comunidade autónoma e tampouco neste centro. 3 acordos en materia de sectores primarios, 5,4 millóns que mobilizarán algo máis de 22,8 millóns de euros para facer investimentos de eficiencia enerxética nas explotacións gandeiras ou agroforestais galegas. Aforros anuais de factura enerxética ao redor de 2 millóns de euros, reducción de CO2 ao redor equivalente a 275.000 árbores. 1,6 millóns para implantación de tecnoloxía eficiente en explotacións agropecuarias e 3,7 millóns para axudas de proxectos de enerxías renovables e eficiencia enerxética. O obxectivo é chegar a 420 explotacións agrogandeiras. Convenio para xestionar a PAC. Facemos o convenio co Fondo Español de Garantía Agraria para monitorizar as axudas da PAC campaña 21-22 a través de vía satélite. Por tanto, non necesidade de acudir in situ a comprobar a situación das fincas, senón que a través de vía satélite podemos controlar o cumprimento da PAC en 24 concellos galegos, que é unha experiencia piloto que probablemente se extenda a outros concellos nos outros anos
da comprobación da política agraria común. Facemos un acordo coa Universidade e coa Consellería do Mar e a Consellería de Cultura para facer un plan Cultura Marítima de Galicia. Plan Cultura Marítima Horizonte 2030. Se trata de promover a protección e consolidación do patrimonio galego vencellado ao mar, como construcións, obxectos, creacións inmateriais. Vamos a establecer o documento deste plan estratégico. Vamos a cubrir os custes, as persoas investigadoras, o gasto corriente, o traballo cubrirá todo o litoral galego para definir as liñas de políticas culturais. Facémolo coa Universidade da Coruña e con un profesor experto na materia, o profesor Fuertes do Pico, e tamén, lóxicamente, en colaboración coa Consellería do Mar. Vamos a mercar 20.310 puntos de acceso wifi nas instalacións da Administración Autonómica, tanto a Administración Xeral como a Administración Docente e a Administración de Políticas Sociais. Vamos a investir 9,6 millóns de euros por unha duración de 2 anos, prorrogable por outros 2, para establecer a wifi, tecnoloxía máis ventaxosa fronte ao cableado tradicional. Unha wifi máis rápida, que teña maior calidade para cubrir non só os centros educativos, sino as bibliotecas, os museos, os centros residenciais da terceira idade, etc. Asinamos un acordo coa Fundación do Hospital Público da Coruña, a Fundación Novo a Santos, para un proxecto de tecnoloxía sanitaria denominado Innova Microlab por 5,7 millóns de euros. Se trata de 2 proxectos: plataforma microbiolóxica de diagnóstico ultrarrápido para diagnosticar os procesos infecciosos en poucas horas, saber cales son as bacterias para elixir os antibióticos correspondentes, e tamén outro proxecto de plataforma automatizada que combina a secuenciación da microbioma humano con ferramentas informáticas. Isto, basicamente, vamos a facer co Servicio de Microbioloxía do Hospital Universitario da Coruña. Tamén, entrando no ámbito sanitario de saúde pública, conveniamos con a Universidade de Santiago e de Vigo a vigilancia de certas especies de mosquitos transmisores de enfermedades que poden afectar os humanos como os animais. Levámoslo facendo desde o ano 2017, observamos os mosquitos que, de acordo con un procedimento e un protocolo que se establece coas universidades. Vamos a duplicar o investimento para os próximos 3 anos. Se trata de mellorar a identificación de mosquitos transmisores que atopamos en distintos puntos da comunidade autónoma para facilitar a posta en marcha de medidas de prevención e evitar transmisións autóctonas de enfermedades como o dengue ou a zika. Por exemplo, no ano 2017 se detectou no Concello de Arbo a presencia de determinados mosquitos que son posibles vectores de enfermedades como o dengue, responsable de brotes de febre amarela en África. En definitiva, activamos, impulsamos e profundizamos en todo este tipo de observación de estes mosquitos que poden traer enfermedades de outros continentes. Tamén actualizamos as subvencións ás entidades que se dedican a tratamento de trastornos mentais e aditivos. Proxectos de investimento e mellora nos centros sanitarios, programas de intervención comunitaria de persoas con trastorno mental severo, prevención de recaídas no alcoholismo, na ludopatía, incorporación social e fomento de emprego de estas persoas con estas patoloxías, e a novidade deste ano é un programa para a prevención do suicidio. Estamos, por tanto, incorporando novos programas con maior crédito a estas entidades. E, por último, vamos finalizando. Facemos unha pista peonil para acceder aos campos de fútbol de Xinzo de Limia, de acordo co Concello, a Diputación de Ourense e a Secretaría Xeral para o Deporte. Será unha senda peonil e ciclista, supresión de barreiras arquitectónicas, sustitución de luminarias e mellora do firme. Do mesmo xeito tamén facemos unha infraestructura hidráulica no outro Concello Ourensán, Paderne de Allariz, 275.000 euros, 80% Xunta, 20% Concello, plazo de execución 5 meses, o Concello pon a disposición os terreos e posteriormente mantén esta nova instalación hidráulica. Cambio de titularidade en Narón, da estrada autonómica, nos núcleos de Val e de Baltar, no Concello referido, concretamente o acceso ao convento de Baltar, que se transfire ao Concello. E, por último, tamén unha transferencia para o Concello de Vilamarín, na estrada 189, en San Martiño e Pazos do Monte. A Xunta transfire a titularidade
tamén establece un arranxo importante nesta zona por un importe de 455.000 euros, 2,3 kilómetros, que posteriormente o Concello ten que tramitar unha vez que entre no seu patrimonio viario. Pois máis nada. Ata aquí o Consello da Xunta de hoxe. Se hai alguna pregunta, quedamos a disposición. Se non hai... Sí, ¿qué tal? Hola, boa tarde. Quería preguntarle por la postura de Galicia con respecto a la propuesta de la desescalada en el ocio nocturno que se ha trasladado a través del Consejo Interterritorial con apertura hasta las 2 de la mañana y en cualquier caso si cree que la desescalada va a la velocidad adecuada. Gracias. Bien, es evidente que la propuesta de la apertura del ocio nocturno es una competencia que el Gobierno central se ha reservado y, por tanto, le corresponde al Gobierno central tomar esas decisiones. El Consejo Interterritorial seguro que la va a valorar. Nosotros vamos a valorar también esa propuesta, tanto en lo que se refiere a horarios como en lo que se refiere a foros. Vamos a ver si es una propuesta definitiva. Vamos a contrastarla con el ocio nocturno gallego. Ya le anticipo que nos han planteado que, sobre todo en el mes de julio y sucesivos, si las cosas van bien, podamos incrementar al menos una hora más el ocio nocturno, pero, insisto, creo que es muy precipitado en este momento tomar posición. Lo valoramos positivamente. Es necesario ir previendo este tipo de protocolos y es necesario establecer un escenario de una cierta seguridad que, en el caso de que se produzca unas condiciones epidemiológicas concretas, el ocio nocturno pueda ir retomando su actividad. Con cautela, por supuesto, con limitaciones higiénico-sanitarias en el interior y con determinados protocolos en el exterior. Insisto, creo que la medida va en la buena dirección, nos parece que es una buena noticia y tenemos que sentarnos para perfilarla y si la hacemos relativa y proporcional a la situación de cada ayuntamiento o de cada provincia o de cada comunidad autónoma, que es lo que entiendo venimos haciendo normalmente con cualquier protocolo sanitario. Sobre el tema de las aperturas, le corresponde básicamente a las comunidades autónomas, salvo el tema del ocio nocturno o el tema de la posibilidad de retirar en espacios exteriores la mascarilla, en fin, salvo algunos temas muy determinados que se reservó el Gobierno central, el resto le corresponde a las comunidades. La evolución sigue siendo buena. En España es verdad que hay comunidades autónomas con camas UCI ocupadas no menor, todavía estamos con creo recordar, un 15% de media de cama UCI ocupada, lo cual acredita que el virus sigue, que la gente se contagia y que hay gentes que acaban en la UCI. Por consiguiente, mientras no consigamos un ritmo superior en la vacunación porque tengamos más vacunas, todavía hay mucho trabajo por hacer y la prudencia sigue siendo el principal consejero en este contexto. Pero lo que está claro es que la mortalidad está descendiendo, los contagios también están descendiendo. Nos gustaría ir más rápido, la respuesta es que sí, pero con el número de vacunas que tenemos, creo que estamos haciendo todo lo que podemos. Presidente, eu quería saber se ten previsto participar na manifestación que haberá en Madrid o 13 de xuño polos indultos, que se está de acordo, entendo que se participa, está de acordo que o PP este presente nesa concentración. Vamos a ver, en mi opinión, hay razones poderosas para manifestar por parte de cualquier ciudadano, de cualquier comunidad autónoma, su posición en relación con la amenaza de indultar a personas que ni han solicitado el indulto y que además manifiestan que van a continuar en los hechos delictivos que dieron lugar a la condena del Tribunal Supremo. Estamos en una sociedad democrática y las sociedades democráticas se expresan democráticamente en las calles, en los medios de comunicación o en la opinión emitida por cualquier ciudadano. Por tanto, entiendo perfectamente que haya mucha gente, con independencia de su posición ideológica y con independencia si se considera de un partido o de otro partido, que no está de acuerdo. ¿Por qué? No está de acuerdo porque es una equivocación en estas condiciones y en este momento
indultar a políticos que han cometido delitos y que además su proyecto político es seguir cometiéndolos. Y entiendo perfectamente que haya ciudadanos que lo expresen con claridad. Sobre la presencia o no presencia del presidente de la Xunta en esa manifestación o como se le quiera llamar, no creo que me sea posible asistir por una razón, porque saldré de viaje ese mismo domingo a primera hora y además es un viaje internacional y por lo tanto no creo que sea compatible el estar con la agenda del presidente de la comunidad autónoma. Pero reitero que entiendo perfectamente esa manifestación y entiendo perfectamente la posición de millones de ciudadanos que vayan o no vayan, no están de acuerdo con una decisión que creo que el Gobierno se precipita y que creo además que no es proporcional a la situación que estamos viviendo. En todo caso, esta es, como es natural, la agenda del presidente de la comunidad autónoma que está por encima de cualquier otra agenda, tanto orgánica como individual. Primero está la agenda institucional y después está el resto de compromisos o intenciones. Sí, buenos días. Retomando a pregunta do compañeiro, se non fose por esa axenda institucional, preguntaríalle si estaría disposto a acudir a esa manifestación. Quería facerlle unha pregunta do Consello. Vostede falou do plan para familias numerosas. Quería preguntarlle si algunha das medidas das que falou está condicionada pola renda destas familias e, en todo caso, na campaña electoral vostede comprometeu tamén bonificacións e beneficios para as familias a partir de 2 fillos. En concreto, falou do IRPF e das autopistas, dúas das medidas que hoxe anunciou. Non sei se planifica tamén incorporar, a estas familias a estas dúas medidas en concreto que le acabo de preguntar. E, finalmente, xa co tema das medidas sanitarias, adiantou que o próximo domingo xa se vai empezar a vacinar o colectivo de 49 anos hacia baixo. Non sei se coa vacina de Janssen e as previsións que ten a Xunta xa poden ter unha data para o seguinte grupo de idade, xa que estaba para xullo, pero coa actualización de Janssen podese igual acelerar. En este sentido, tamén para os menores de 12 a 15 anos, que ainda non foi a Comisión de Saúde Pública do Ministerio, o conselleiro apuntaba para digamos, inicio de curso e se neste sentido habería que adaptalo a este comenzo de curso. Graciñas. Ben, intentei trasladarlle ao seu compañeiro antes a miña posición en relación cos indultos aos políticos independentistas de Cataluña que infrinxiron o Código Penal por sentencia do Tribunal Supremo foron condenados en sentencia firme e o Tribunal Supremo acaba de manifestar tamén por unanimidade a súa postura contraria ao indulto de esas penas. Reitero que entendo perfectamente o posicionamento da xente que está en contra neste momento, en estas condicións dos indultos, e eu son unha desas persoas que non comparto a decisión do Goberno de indultar nestas condicións, en este momento, a políticos que insisten en persistir nun delito para o cual foron condenados previamente polo máximo órgano xurisdiccional do noso país. Evidentemente que a axenda de presidente da Xunta e a axenda institucional é a axenda prioritaria de calquer político medianamente responsable, e eu intento ser un político responsable. En relación coas familias numerosas, efectivamente, vostede recorda ben que no noso programa electoral iba a intencionalidade de considerar familias numerosas a aquelas que teñen 2 ou máis fillos. Neste momento son aquelas que teñen 3 ou máis fillos. No programa que hoxe aprobamos non está considerada esa conquista programática, pero, dende logo, no Goberno volvemos outra vez a reflexionar ao respecto de que non renunciamos ao longo da legislatura a considerar o impacto no presuposto da Xunta de Galicia de conceptualizar as familias numerosas aquelas que teñen 2 ou máis fillos. A que estamos esperando? En primer lugar,
a pasar a COVID e o gasto público que isto conleva. En segundo lugar, a mirar cales son as políticas de impulso demográfico do Goberno central que acaban de ser esbozadas, pero que non son concretadas. E con esta consideración doble, tomaremos a decisión que corresponda no ano en que presupuestariamente podamos asumilo. Vamos a esperar un pouco a ver como disminúe o gasto exponencial que temos nos servicios públicos e miraremos se temos posibilidade de cumplir máis pronto que tarde ese compromiso electoral. E en relación coa Janssen temos unhas 14.000. Se viñeran máis, evidentemente, podíamos subir con maior rapidez ou a porcentaxe de población inmunizada. O problema é que de momento non temos ninguna confirmación de que veñan máis de 14.000 vacinas semanais de Janssen. Pero temos a expectativa de que veñan máis, porque se nos amplían a población diana, o lógico é que nos amplíen o número de vacinas para poder dispensalas. Pero, insisto, non temos ninguna indicación no Ministerio de Sanidade de que vayamos a recibir máis vacinas de Janssen nas próximas semanas. Dende logo, non temos ninguna información. Esperemos unhas semanas a ver se temos esas boas noticias e podemos transmitilas. De momento non podemos transmitirlas máis. Pero o certo verdade é que a ampliar a población diana, cousa que non estaba ampliada antes, de 49 a 40, pois esas vacinas se poden utilizar e, por tanto, poderemos ir un pouquiño máis rápido no porcentaxe de persoas completamente vacinadas. Senón había que poñer Pfizer e esperar a segunda dose e, por tanto, esperar a completa inmunización algunhas semanas máis. Pero vamos a ser prudentes ata que teñamos o número de vacinas concretadas. Sí, presidente, lembrou vostede que, salvo en casos como ocio nocturno ou retirada a mascarilla, o resto deste tipo de medidas lle competen as comunidades autónomas. Sin embargo, parece ser que o Ministerio de Sanidade, a intención un pouco que ten é de que se homoxeneicen as medidas en todas as comunidades autónomas, digamos que todas sean as mesmas medidas, poñendo en riba da mesa, por exemplo, no interior da hostalería 50%, que se vai debatir no Consello Interterritorial. Non sei, Galicia, como encara esta tesitura e cal será un pouco a súa posición. Grazas. Nós, con carácter xeral, sempre estamos a favor non que se homoxenicen as medidas, senón que se homoxenicen os protocolos. Se temos o mesmo protocolo, pois despois ese protocolo se executa no territorio e automáticamente dá medidas homoxéneas ante situacións homoxéneas. O 50% da hostelería en interior e o 75% en exterior é a norma xeral na comunidade autónoma, salvo concellos de risco extremo ou de alto risco. Pero, cando a situación o facilita, estamos a favor do 50% en interior e do 75% en exteriores. Por tanto, se somos capaces de establecer protocolos, o importante é aplicalos. Nós sempre estamos a favor de que os protocolos sexan o máis comuns posibles. Por iso nos sorprende cando se concretan protocolos onde, primeiro, non hai acordo, segundo, non están motivados epidemiolóxicamente, e terceiro, pois mudan en función de intereses que descoñecemos. Pero facer protocolos comuns para todo o territorio nacional nos parece que dá seguridade, dá unha información homoxénea para as persoas que residimos en España e facilita as labores dos servizos, das viaxes, do turismo, que cada vez está tendo un pouco máis de peso nas semanas anteriores e esperemos que nas semanas entrantes. Sí, bons días. Quería preguntar se dispoñen de datos da xente que está elixindo como segunda dose AstraZeneca, que xa se vacinara da primeira de AstraZeneca. Porque era debate, faláramoslo aquí, pero non sei se xa ten datos concretos se está habendo rexeitamento ou non. E depois tamén queria comentarse, ten unha data estimada de cando se poden quitar as máscaras en espazos exteriores, porque tamén desde o Comité Clínico do Goberno Central, o señor Simón, dicía que iba a ser tamén en breve, probablemente neste mes de xuño, final de xuño, principios de xullo. Non sei se vostede coincide tamén nesas previsións do Goberno Central neste caso. Gracias.
Sí, en relación coa primeira pregunta, o número de persoas creo que xa está feito o barrido en casi todas as áreas sanitarias. O dato que temos é que algo máis do 90% das persoas menores de 60 anos vacinados coa primeira dose de AstraZeneca queren manter a mesma marca na segunda dose, supera o 90%. Entendo que prácticamente están xa en todas as áreas sanitarias feita enquisa porque temos que citar a esas persoas para ter a disposición a vacina no momento en que chegan ao recinto de vacinación. Sí, o dato que me dan é algo máis do 90%. A porcentaxe exacta non a teño, pero é o que lle podo dar, máis do 90%. En relación coa data orientativa de cando se pode sacar a máscara en exteriores, dá a sensación de que o Ministerio todavía non ten unha data concreta. Eso non me preocupa. O que me preocupa é establecer o protocolo. O protocolo que, no caso de que se den estas circunstancias, no caso de que a incidencia 7 días a 14 días, os ingresos hospitalarios e os ingresos na UCI e a positividade nas PCRs e nos test de antíxenos sexan estos, en estos lugares, por exemplo, pensemos en praias, pensemos en lugares de esparcimento público, pensemos en territorios rurais, no exterior non será imprescindible a máscara. Nós estamos traballando niso, pero eso lle corresponde ao Ministerio. E no Ministerio depende o medio de comunicación que miro, pois parece que hai algunha reticencia no Ministerio. O doutor Simón parece que ten menos, pero hai outros responsables do Ministerio que parece ser que teñen máis, pero, en todo caso, nós pensamos o 97% do territorio galego é rural. 97% do territorio rural. Somos a comunidade autónoma con máis praias de España. Nesos lugares, e estamos falando do 97% do territorio, nesos lugares, ir por un camiño, por unha senda, por unha rúa de unha aldea con máscara, cando probablemente te podas cruzar con 3 ou 4 persoas a distancias superiores a 2 metros, nos parece impropio. Ahora ben, que debemos de esperar a unha maior inmunidade, eu estou a favor, e por eso sempre, con criterios de prudencia, falamos no mes de xullo ou no mes de agosto. Outros colegas de outras comunidades autónomas falan no mes de xullo, outros incluso a finales de xuño. Creo que temos que ir acomodando a situación epidemiolóxica e a situación de inmunidade vía vacina. Pero o protocolo sería botelo para saber se no próximo mes de xullo unha persona se vai a unha praia, pois necesita levar a máscara ou non. Si pode salir da toalla sin máscara ou pode obligatoriamente pasear con ela. E se unha persona está nunha aldea, que saiba si pode ir fora da súa casa sin máscara, dado que a porcentaxe de virus nos últimos 14 días é 0. E levan así 3 meses, sin ningún contagio. Non parece razonable este tipo de cuestión. Sí é razonable, na miña opinión, a pesar de que sexa 0, cando se entra nun bar, nun establecemento pechado, sí poñer a máscara, porque sigue sendo necesaria a protección en espacios interiores. Moi ben, bueno, pois moitísimas gracias a todos e continuamos.